na que chegan moitas familias con unha perda de emprego increíble ou un despido prácticamente gratuito, e cando están en unha situación que non poden sair, entonces van vostedes cos seus bonos e as súas axudas de vergonza. Pero xa o colmo é cando fala da mocidade. Cando fala da mocidade non fala para nada de migración, pero sí fala de mobilidade transnacional. Esa é a súa política: enviar os nosos mozos e mozas fora do noso país. Esa é a súa política. Pero ademais, xa, a mí me gustaría, despois na próxima intervención, que me diga realmente canto se incrementa o orzamento, porque dixo un 24%, dixo un 20%, dixo un 17%. Póñase de acordo e nos explica en canto vai aumentar realmente o orzamento. Partimos de deficiencias múltiples nos servicios sociais que xa se teñen tratado nesta Cámara e que teñen sido xeto de actuacións do Valedor do Pobo, que di que as persoas máis vulnerables están abandonadas pola Administración e atendidas por organizacións sociais. E recomenda a Administración que teña en conta as solicitudes que lle fan os cidadáns, porque os cidadáns se lle otorga unha serie de axudas que non piden, que non necesitan, e se lle deniega o que realmente piden e necesitan. A prioridade dos servicios do catálogo frente ás libranzas, eu estou de acordo, o normal é dar os servicios sociais e non apostar pola libranza para coidados, pero para iso ten que haber esos servicios. Vostedes simplemente non os dan e despois tampouco otorgan as libranzas por coidados. Dos obxectivos da axuda para o fogar, que en principio estaban xa definidos, non se cumple ningún. Non se fai unha aposta porque as persoas permanezcan no seo da familia, porque manteñan unha vida social, porque se integren, porque teñan unha vida activa. Non, esas axudas que vostedes dan non sirven para nada. Sirven para tapar a miseria que vostedes consinten. Para as familias, dende logo, é unha axuda mínima, como cheque bebé. Pero vostede realmente se cree que alguén vai ter un fillo por 1000 euros nun ano? De verdade que vostedes se cree eso? É que é unha auténtica tomadura de pelo. É un insulto á intelixencia do noso pobo. Eso é o que... Silencio, por favor. Pero tamén di o Valedor do Pobo que as denuncias por imposibilidade de acceso ás axudas non paran de sucederse e de aumentar. E fai unha recomendación que di que como hai tempo que se comproba a imposibilidade de acceder a estas prestacións cando son reclamadas e a imposibilidade de coñecer os motivos polas que se deniegan, lle di a Xunta que ten que argumentar por que se deniegan para que as persoas se podan defender. Por eso vostedes usan o silencio administrativo como negativo para non dar explicacións, para non dar explicacións. E o realmente certo é que vostedes non teñen persoal para atender a demanda social que hai por culpa desos recortes. Polo tanto, todo propaganda, porque non van a poñer os medios para que as persoas podan acceder a estas axudas. Según o Valedor, unha das máis evidentes carencias do sistema de dependencia que poñen de relevo as persoas usuarias e as súas familias é a falta de adaptación dos servicios e prestacións ás súas necesidades, sobre todo cando se trata de grandes dependentes. Polo tanto, non dan resposta o que se lles pide, simplemente fan propaganda e grandes titulares. Conclúe o Valedor que cada vez son máis as persoas que denuncian que se proporciona unha parte mínima de asistencia continuada que se precisa e non se valora a permanencia da persoa coidadora non profesional, que en moitos casos tuvo que renunciar a alternativas laborais da súa vida e que ademais vai vir como esta situación lle vai a influir no seu futuro. Mayoritariamente son mulleres maiores de 50 anos, condenadas pola Administración galega a facer de cuidadoras sin salario e sin dereitos, con lo cual nos vamos a topar e seguiremos nos topando con mulleres maiores pobres. A pobreza ten cara de muller e iso é polas súas políticas.
No medio rural, onde reside gran parte da poboación de máis cidades de Galiza, a escaseza de servicios sociais é impropia dun país da Unión Europea. O servicio de axuda a domicilio chega a poucas persoas, mayoritariamente non é diario, e os servicios de rehabilitación domiciliaria son inexistentes, e os centros de día anecdóticos. Non falemos xa do ADO, que só chega prácticamente ás grandes vilas. Nun ato con persoas maiores en Boiro, vostede mismo falou da importancia de evitar situacións de dependencia non desexadas a través da prevención e avanzou o plan regional de persoas maiores que está en fase de elaboración. E eu me pregunto que medidas de prevención ten pensada a Consellería, porque aquí de prevención non falou para nada, ni unha sola medida de prevención. Tamén anunciou a creación dunha nova dirección xeral de maiores e persoas con discapacidade, querendo equiparar persoas maiores e discapacidade, cando eu entendo que requiren políticas distintas e solucións distintas. Anunciaba o presidente tamén hai uns días o establecemento de axudas individuais para adquisición de servicios de promoción a autonomía persoal e de servicios complementarios de asistencia a persoas con discapacidade. E a mí me gustaría que dera máis información sobre isto e se deixara de bonos propagandísticos. En canto a Risga, de verdade, que veña aquí a falar con ese triunfalismo da Risga e que me parece un auténtico escándalo. A Risga que acumula retrasos de ata un ano, por exemplo, na cidade de Vigo. Un ano de retraso. Vostede pensa como vive esas personas que levan un ano esperando? Silencio, non se alporicen, se alporizada ten que estar a xente que solicita Risga pola súa ineficacia, ineficiencia. Silencio, e indecencia. Por favor. O incremento dos tempos de espera. A ver se te vou a chamar a ti. Bueno, pues entón tranquilo. Tranquilo, por eso, igualdade, tranquilidad. Continúe, señora Martínez, por favor. Gracias. Gracias, señora presidenta. Este incremento de tempos dase chegando a un ano cando o tope está establecido en 3 anos. O incremento da pobreza nos últimos anos é alarmante e nin a Xunta nin os concellos teñen medios para facerlle fronte e están desbordados por esta situación. Traballadores e traballadoras da Delegación Provincial de Pontevedra recoñeceron públicamente que hasta que non hai unha baixa na Risga non se pode dar unha alta. Polo tanto, vostedes minten. Isto ven a confirmar que o incremento orzamentario para Risga é insuficiente para atender a crecente demanda e tamén confirma que a sigua recuperación económica redúcese a recuperación do sector financiero e do gran capital, mentres a maioría social segue sumida na pobreza e na exclusión social. Acaba, remátaseme o tempo, hai moito que falar desta situación, pero non quero rematar tamén sin volver a recalcar a súa responsabilidade sobre a situación dos centros de menores, de internamento de menores, donde non se defenden os dereitos do menor, donde non se procura a integración do menor, donde non se busca un futuro para o menor. É alarmante, os informes do Valedor do Pobo son un escándalo de falta de actuación da Xunta de Galiza. Pero tamén en todos os dereitos referidos ás mulleres vítimas de violencia de xénero. Se hasta ven desas políticas que tratan a muller como se fose a muller o problema. E a muller ten que marcharse do seu fogar porque non é quen a administración de botar o maltratador e protexer a muller e os seus fillos. Polo tanto, hai que darlle unha volta como se está actuando, pero evidentemente non aparece nada. Rematouseme o tempo, inda que lle agradezco a presidenta o tempo extra, quero tamén, e remato xa de verdade, facer alusión á falta de medidas para garantir unha alimentación sana, para garantir vivenda para todas as persoas que non teñen, para garantir o dereito á enerxía, para garantir o dereito á auga. Lamento moitísimo a súa intervención. Nada máis.